O Concello de Ribeira premiou as fachadas máis votadas no concurso de decoración de Nadal. Vivendas que fixeron un Nadal máis agradable, xerando ilusión entre a veciñanza. O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Ribeira acolleu este mediodía o acto de entrega de premios do concurso de decoración de Nadal levado a cabo polo Concello de Ribeira na súa modalidade de decoración de fachadas, balcóns e sardíns. Un certame na que foi a veciñanza a que decidiu cos seus gustames na páxina de Facebook de Entérate Ribeira. Os gañadores dos 3 premios de 300, 210 e 120 euros en vales de compra de que constaba a actividade lanzada por primeira vez nestas festas. A concelleira de Cultura María San Pedro agradeceu a participación dunha trintena de familias, expresou a súa confianza en repetir a iniciativa o ano que ven e que medren os participantes. Agradecervos a vós, tamén a todos os cerca de 30 participantes que houve no concurso, pois que esta primeira edición xa tivera un nivel bastante alto, porque a verdade é que daba gusto pasear por moitísimos espacios do noso concello e que agardamos pois que para o ano se poida volver a facer e teñamos todavía, si cabe, máis participantes. Eu simplemente pois eso, agradecervos a vosa implicación, o voso traballo, felicitarvos porque a verdade é que a xente estaba encantada de ir a pasear por Carreira, estaba encantada de pasear por un montón de barrios donde daba gusto mirar para as ventanas. Así, o primeiro premio foi para Elisa Mari García Fernández de Parte ao Río, con 1.536 gústames. O segundo posto ocupouno José Manuel Parada Paz, tamén de Parte ao Río, con 1.244 gústames. E o terceiro premio foi para Ángela Pego Pérez da Rúa Xoana Torres, en Alvesadas, con 552 likes. Durante o acto, o alcalde Manuel Ruiz manifestou que, ao ser diferentes, necesitábamos unhas navidades que puideran ser alegres e os galardoados alegrárono co seu labor. Non que sepamos que o que facemos día a día pois repercute no que é a imagen do pueblo e que non só repercute o que máis responsabilidade temos, que efectivamente podemos meter moitas veces a pata, pero un pueblo diferente por eso. E creo que aí Ribeira pois tamén, cos seus defectos, ten as súas grandes virtudes, e a cantidad de xente que, como a vos, pois disfruta, porque os primeiros que seguramente disfrutabades vendo a casa, a alegría da casa e o que transmitía ao resto, erades vos. Pero, por eso decía que ao final o que trascende é o que facedes, porque igual que vos disfrutábamos, os que pasábamos por ali e os que veíamos zonas realmente fermosas, pois disfrutábamos ca implicación do pueblo. E por eso os queremos dar as gracias, porque é un momento de verdad moi difícil no que o pueblo ten que estar co pueblo. Necesitábamos unhas navidades, pois, ao ser diferentes que puderan ser alegres, e vos alegrastedes moitas zonas, e polo menos alegrastedes a vosa casa e o voso corazón. Hai 23 establecementos do comercio local ribeirense adheridos á campaña e nos que se poden investir os vales de compra de que consta o concurso.